hemos elaborado una actividad interactiva muy interesante que se llama ensayo. Un ensayo va a aparecer como essay en inglés, en el apartado H5P. Es una caixa de texto en la que el alumnado tiene que escribir o producir un texto relacionado con una temática concreta y puede autocorrigirlo. Esa corrección va a estar en función de una serie de palabras clave que nos introducimos previamente. Entonces, para elaborar esta actividad, vamos a H5P, añadimos el contenido, seleccionamos la letra E y SEI o simplemente o ponemos un nuevo buscador y empregamos. El título sería, pues, ensayo. Aquí sería, escribe un resumo del proceso de digestión. Yo podría escribir aquí un texto resumo tipo que el alumnado podría comparar ao rematar o seu traballo. Pero o máis importante son as palabras clave. Es decir, neste caso, eu quero que no seu resumo apareza a palabra saliva, quero que apareza a palabra esófago, quero que apareza a palabra estómago, quero que apareza a palabra intestino, quero que apareza a palabra heces e quero que apareza a palabra bolo. A cada unha destas palabras podo asignarlle unha puntuación neste apartado en points. Se queremos que a puntuación neste caso sexa calcule sobre 6, pois sería un punto cada unha delas. Ou senón, pois podería darlle 10 a cada unha para chegar aos 60. Logo, temos que decidir se a sensibilidade da palabra ten que ser a mesma, é dicir, permitimos erros de mayúscula, minúscula, BV. Se permitimos pequenos erros a hora de transcribir a palabra, pois escribiu rápido e esqueceis unha letra. Penso un apartado interesante. E se queremos que apareza un feedback, se inclúe as palabras ou non as inclúe. Se todas as palabras aparecen incluídas, poderíamos escribir unha mensaxe aquí para reforzar a súa aprendizaxe. E se algunha delas non está, pois poderíamos poñer un texto lembrándolle que esa palabra debería ter aparecido. Como digo, unha opción chula pois sería poñer aquí un texto descriptivo, ese resume ideal que nos consideremos que o alumno debería ter escrito. Para finalizar, procedemos a salvar, guardamos e presentamos. Neste exemplo sobre o paleolítico, eu podría decir que vivían da caza e da pesca e tamén da recolección. Facían pinturas rupestres e eran nómades. Comprobo e me di que puxen todas as palabras clave, pero que ademais, cando premo na solución, aquí se me pon un exemplo de resumo que eu configurei previamente, e agora podría comprobar que, aínda que fixen referencia a todas as palabras clave que eu lle pedía, máis correcto sería telo redactado deste xeito. A vantaxe é que nos permite comprobar se teñen todos esos conceptos clave importantes adquiridos. O inconveniente é que non teñen necesariamente que secuencialo de xeito correcto para obter a máxima puntuación.